Grazas. Bo día a todas outra vez. Hai maneiras diferentes de lexislar. Unha é coa análise das cifras nun criterio xurídico de maior efectividade na loita contra a delincuencia e na búsqueda da reinserción social. Outra podría ser un criterio electoral, baseado en certos casos moi mediáticos que puxeron de manifesto que proxectaron imaxe de man dura das réditos electorais. É un dos exemplos máis claros de populismo punitivo, que convirte ao Código Penal nun instrumento de axitación e propaganda. Pero así non se lexisla. A única aspiración deste tipo de medidas que denigra as persoas expertas e profesionais e apela aos sentimentos máis básicos é encauzar todos os sentimentos de precariedade, medo e inseguridade da ciudadanía a través do castigo do delincuente ou desviado e dar a sensación de que algo se está a facer, mentras a realidade é a contraria. É dicir, o dereito penal convertido en válvula de escape ante medos e incertidumes. Certamente, o control da delincuencia no seo da ideoloxía populista renuncia a intervención estatal a través de medidas de prevención, educación, saúde mental e programas de tratamento para a recuperación do delincuente. E céntrase en controlar aos grupos de individuos que presenten risco de cometer un delito mediante medidas exclusivamente punitivas. Iso sí, sin ningunha aspiración de erradicar o crime, cousa que non é posible con este tipo de medidas, cousa demostrable coa escasa nula incidencia na baixada de delitos graves en países que incluso teñen no seu Código Penal a pena de morte. E non afirmamos que non existan persoas que non son rehabilitables. Existen. O que afirmamos é que esta medida non vai ser efectiva. Afirmamos que se hai que abrir un debate sobre casos concretos onde non existe a posibilidade de rehabilitación, o camiño non pode ser este. E afirmamos que, ao final, a cadena perpetua servirá a fins diferentes aos que nos está vendendo o Partido Popular. En perfecta coherencia con esta chamada aos sentimentos e non á razón, o PP obvia tamén no que poderíamos chamar xustificacións técnicas á realidade e dá un sesgo moi parcial á súa exposición de motivos. O argumento de que no noso entorno existe unha figura penal similar é rotundamente falsa. En Austria, Luxemburgo, Gran Bretaña, Italia, Holanda, Alemanha, non é certo, é certo exclusivamente dende un punto de vista semántico, xa que nestes países, a diferencia de España, o reo pode pedir a liberdade condicional cando cumpriu os 15 anos de condena. O ministro de Xustiza, Rafael Catalá, argumentou que o Tribunal Europeo de Dereitos Humanos avalou a compatibilidade desta medida co artigo 3 da Convención Europea. O que non dixo é que o mesmo tribunal xa dictou resolucións que denuncian que a prisión permanente revisable vulnera o artigo 5, que obriga a buscar a reinserción dos e das presas. O funcionariado de prisións, un colectivo diezmado polos recortes, denuncian que a formulación que fan de revisión de condea é tan lonxano no tempo que deixa a persoa presa sen saída e ao funcionariado sen ningún instrumento para regular a súa conducta. En distintas resolucións, o Comité de Dereitos Humanos das Nacións Unidas, organismos que velan polo respecto ao Pacto Internacional de Dereitos Civís, advertiron que calquera pena de reclusión efectiva superior aos 20 anos pode chegar a ser considerada como trato inhumano, cruel ou degradante e, polo tanto, ser contraria ao dereito internacional, ademais de alonxarse dos obxectivos da sanción de garantir a reintegración social da persoa infractora. Neste punto, gustaríanos lembrar que no Estado español a pena máxima neste momento é xa de 40 anos. España é un dos países máis seguros da Unión Europea, onde a taxa media de asesinatos ou homicidios é do 0,69% por cada 100.000 habitantes, fronte á europea, que se sitúa no 0,92%. En cambio, o número de reclusos e reclusas por 100.000 habitantes en España é moi superior ao dos países do noso entorno. 147 presos e presas por cada 100.000 habitantes frente a 98 de Francia ou 79 de Alemanha. Isto evidencia que, a diferencia dos países do noso entorno que adican os seus recursos a reinsertar aos presos e presas, no caso do Goberno de España vulnerase este mandato constitucional e o único obxectivo é o punitivo. Se hai que abrir un debate sobre cales son os instrumentos a utilizar no caso puntual dunha persoa para que non hai rehabilitación posible, fagámolo, pero non mintamos a ciudadanía. Isto non é ningunha solución, só é campaña electoral populista e, dende logo, nós non imos a caer en simplificacións ao absurdo. Moitas grazas.